moi boas. Hoxe estou na Laracha. Volvemos ao monte, xa facía tempo que non corría unha delas, desde setembro creo que é. Imos correr o trail mosteiro de So Andrés, ou So Andrés, non sei ben como se di. Son 13 km, 600 positivos, e parece que vai ser bastante rápido, non é moi técnico. Xa estou cambiado, xa viñemos no autobús hasta aquí, hasta o mosteiro, e agora imos cara a Laracha. Vamos cantar que fai un frío que... Isto non é normal. De feito, cando cheguei a Laracha non gravei porque ainda era noite e non se iba a ver nada. E a ver, o obxectivo de disfrutar, apenas dormín, creo que foron sobre 3 horas e media o que dormín, dos nervios precarreira, así que veña, a cantar. General por todos. Primer kilómetro a 8 minutos. Todo soy. Sinceramente, pensei que isto iba a estar máis seco. Desde a salida mollando os pés. Vale. Sí, vale. Bueno, non sei se oístes. Dixo aí o voluntario que estaba nese cruce. Última subida no kilómetro 5. O problema é que siga aquí a larga. Así que a ver como tomamos.
Creo que este vai ser o punto máis alto. Ahora para baixo. Teño unha parada de autobús no medio do monte. Curiosa escultura. Bueno, a mollar los pés outra vez. Acabamos de pasar o avituallamiento, kilómetro 7,1, pero bueno, de momento ben, e ademais síntome bastante ben. Para a semana quería facer trail en Ribeira, que cando subo este vídeo xa estarei correndo ese trail, se todo vai ben. E estaba dudando entre facer o de 14, creo que é 14, entre o corto e o largo, que o largo son 21, e creo que vai tocar o de 21. Buenos días. Buenos días. Ainda non sei como non caí. Cuidado, perro peligroso. Pasa, Bobby. Casi me come. Este último tramo foi complicadillo. Acepto correr entre barro, pero que este tramo era unha mezcla entre barro e merda de vaca. Mi madriña. Non sei se se aprecia, pero por aquí ainda está a erva congelada. Vamos. Kilómetro 11, deben faltar 2 kilómetros e algo. Ay, ahí voy. Tramo de playita. Fría. Joder.
ver. Vamos, 500 metros. Aquí onde estes coches foi onde volvimos o autobús. Quédanos rodear o colegio. Pois ata aquí o que foi o trail Mosteiro de Soandres, pero antes de ir coa valoración, pois hai unha anécdota nova. Cando me fun duchar vin que non tiña as zapatillas para cambiarme, pensando que as deixara no coche, pero que resultou que onde as deixara fora na casa. E entonces estive por a Laracha adiante en chancletas, ata que o mozo de miña irmá me deixou un espaseiro do apuro. A miña cabeza que xa non traballa ben. Agora sí, en canto ao meu resultado, acabei 13º e 7º da categoría con un tempo de 1 hora 18:36. As sensacións foron bastante boas para o pouco que dormín e despois de 5 meses en correr polo monte. Sorprendido co posto, porque non pensaba que estivese tan adiante. O percorrido non era moi técnico e o máis duro estaba nos 6 primeiros kilómetros, que era onde estaban as subidas máis duras. A do principio que parecía un río, pola metade había outra entre, creo que eran carballos, e a última subida ata o mirador, que no último tramo por Formigón tiña bastante inclinación. Despois era todo moi corrible, pero sempre con moita precaución debido á gran cantidade de zonas esvaredías polo barro que había. En canto á organización, o prezo por participar foi de 12 euros na distancia curta. Os puntos positivos, pois a zona para aparcar fácil, a entrega de dorsais foi áxil, había guardarroupas na saída, voluntarios nos cruces máis perigosos, sinais e cintas do percorrido moi visibles, avituallamento intermedio creo que só líquido, o avituallamento final moi completo, duchas no polideportivo de chegada á meta, agasallo desta bolsa mochila, e tamén daban un vale para unha ración de callos que se facía cando finalizaran todos os corredores, pero a que non me quedei porque xa quedara para comer. Os puntos a mellorar, pois sinceramente non notei nada en falta, o único que igual se podría atrasar un pouco o horario da proba, porque comparando coa carreira que vou facer pa semana en Ribeira, a saída creo que está programada para as 10:30 e xa dá máis o sol e fai menos frío. Pero isto xa é por rebuscar algo negativo, porque a organización estuvo perfecta. E xa que o fixeron tan ben, deixo-vos por aquí outra proba que organizan o 12 de marzo. Recorda que podes seguirme nas redes para estar ao tanto das próximas probas nas que vou participar, e xa sabes, suscríbete e vémonos nas carreiras.